Por eso, eu penso que cando máis abaixo é a categoría, máis importante. Máis que nada, por certos equipos e os campos que te podes atopar. O primeiro, felicitar o Racing de Ferrol, que acaba segundo clasificado, só por detrás do Racing de Santander. Dicía o Tito, iso, que canto máis baixa é a categoría, quizáis, canto é máis importante esa circunstancia. Coincido contigo totalmente, porque nos equipos grandes o factor campo influye, por suposto, pero non é tan determinante, non? Donde o entorno onde vas a xogar influye moitísimo. Se hai que fazer unha viaxe en autobús, cruzarse a península... Sí, bueno, moitas cousas. Diante do Noja, un Noja que chegaba con moi bons resultados nas últimas xornadas, o Racing precisaba gañar e que non gañase polo menos o Guijuelo, porque no triple empate saía perdendo co Avilés. Non gañou o Guijuelo, o Racing si gañou e pasoulle o Avilés. O Racing que se adiantou con dous goles de Jorge Rodríguez, recortou diferenzas o Noja e un rapaz da canteira. O Racing xogaba este partido con moitísimas baixas e un rapaz da canteira, como Carlos López, fixo o definitivo 1-3. Agora, os rivais do Racing, Las Palmas Atlético, Xignástico de Tarragona ou Cal.